que están na tribuna. O que acontece hoxe aquí é o paradigma da falla de democracia, de como no neoliberalismo se estende a ilusión falsa da liberdade. Liberdade que non existe, que é imposible dentro do capitalismo, é un oxímono. Como, por exemplo, vostedes son libres de votar a quen queiran, pero despois faremos co seu voto nos seguintes 4 anos o que nos dé absoluta gana. Ou como se pode presentar unha iniciativa legislativa popular con todo o traballo que conleva para a cidadanía, que ben saben as persoas que están na tribuna, recoller asinaturas, redacción, debate, e logo, tras ser aprobada a súa toma en consideración, pode ser deturpada de tal maneira que non queda nada do texto orixinal. Isto é o que aconteceu coa ILP de Hemodinámica do ULA. Esténdese a ilusión de que a cidadanía pode presentar textos legais como se estivese en igualdade de condicións que o goberno. Pero logo, unha vez que entra ese debate no Parlamento, usan a súa maioría absoluta para deformar a proposta, para trasladala a aquelo que lles beneficia. Iso é réxime. O goberno impoñendo o traverso do grupo mayoritario a súa opinión ante a vontade do povo. E así, tal e como debatimos na Comisión de Sanidade, as emendas do Partido Popular mudan dende o título da proposición de lei ata a lei propia que se modifica. A ILP introducía un único artigo que solicitaba que todas as provincias galegas tivesen en igualdade de condicións acceso aos servizos de hemodinámica, radioterapia e medicina nuclear, e facíao introducindo ese artigo na Lei de Saúde de Galicia, vixente e adecuada, ademais, para tal modificación legal. As emendas do Partido Popular levan este proxecto á Lei de Garantías de Prestacións Sanitarias, unha lei contestada socialmente, aprobada en solitario pola maioría do Partido Popular, co oposición non só do resto de partidos, senón de sindicatos e da cidadanía, como se amosou nas manifestacións en prol da sanidade pública. Unha lei que abre a porta á privatización da sanidade, abrindo a porta á competencia da sanidade pública coa privada. Aí é onde vostedes queren levar esta antiga ILP. Ninguna novidade, por outra parte, xa que pois nestas medidas son copia das postas en marcha en Inglaterra no National Health Service que levaron a ruína do sistema público sanitario e que a partir de 2006 abriu a porta á falsa liberdade dos pacientes poder escoller centro, primeiro introducindo os consorcios público-privados e logo abrindose o negocio privado. A mesma técnica, lembrei no onte no debate, que o libro branco do goberno de Thatcher é, por certo, cabeceira da conselleira que está aquí, o se conozco, e de todo o goberno en materia sanitaria. Finalmente, semella que imos camiñar, desgraciadamente, cara ese pago de resultados que sostivo ou que levou a ruína o National Health Service. En resumidas contas, o que pretendía ser un dereito na ILP orixinal convírtese en algo relacionado co negocio e coa privatización. Non en van teñen pendente continuar coa privatización de toda a alta tecnoloxía sanitaria, radioloxía, radioterapia e intervencionista. Por eso necesitan introducilo nesta lei. Ainda que, segundo o propio Partido Popular, dito concurso está paralizado. Non sabemos cales son as irregularidades ou incompatibilidades que levaron a esa paralización. Recoñeceron na Comisión de Sanidade onde debatimos estas emendas. Pero ademais, as emendas mudan o concepto de servizos sanitarios polo concepto de procedementos, algo clave. Conceptos, como xa expliquei na Comisión, ben diferentes e que amparan a idea defendida dende un inicio polo Partido Popular de non necesidade de servizos de 24 horas no caso da hemodinámica, que foi precisamente o motivo central desta iniciativa legislativa popular. Polo tanto, deturpa completamente a intencionalidade desta iniciativa convertíndoa noutra completamente diferente. E por se non quedaba claro o explicita no último parágrafo da emenda, condicionando os servizos a salas de hemodinámica existentes. É dicir, que na realidade non tenían que facer absolutamente nada máis e polo tanto incumplirían co que se solicita nesta ILP. E mudan tamén os prazos de aplicación, pasando de 6 meses a un ano para a implantación dos servizos que propuña o texto a 15 meses.
máis os 20 días nos que a lei entrará en vigor. 15 meses irreais, porque levamos, recordo, unha demora importante inexplicable por parte do Partido Popular. É certo que na comisión pedían disculpas pola demora, pero as disculpas non justifican que tiveran deixado dormir a ILP cando foi aprobada a súa toma en consideración fai 9 meses no mes de marzo. 9 meses para o trámite dunha lei cun só artigo. Como lembrei na Comisión de Sanidade, a ILP foi acompañada o 27 de decembro de 2013, vai facer un ano, co rexistro deses 42 milleiros de sinaturas, triplicando as necesarias. Esta iniciativa, como xa indica o ditame, foi presentada en sesión plenaria en marzo. E tras aprobarse a toma en consideración ese día, a partir de aí, o único que vivimos foron promesas por parte do Partido Popular e retrasos na tramitación do texto. Xuntanzas da promotora, como xa dixen na comisión, con representantes do Partido Popular e do Goberno, nos que se lle prometía celeridade, nos que se lles daba a entender que podía haber algunha negociación do resultado, pero nada máis longe da realidade, o resultado final é unha lei completamente diferente. Todo foron atrancos. En maio non sabíamos todavía que iba a suceder coa ponencia que non fora aínda convocada. En esas circunstancias foi precisamente nas que Ague rexistrou preguntas sobre ese retraso. E entre mentres, na Comisión de Sanidade se nos contestaba sobre os datos pedidos por Ague de traslados e falecementos. Díxeno o outro día, ademais. Foi probablemente das únicas veces que nos respostaron datos que se solicitaban, datos concretos, e probablemente, ante a gravidade dos datos, decidixen non voltar a contestar máis nada. Porque o certo é que recoñeceron que de 2011 a 2013 houbo 2.082 traslados de persoas con cancro e 3.627 desprazamentos por cardiopatías isquémicas e mesmo 5 persoas falecidas neses traslados. Datos, lembro unha vez máis, que sendo gravísimos foron analizados polo señor Rubial na comisión. Obviamente, durante estes 9 meses nos que vostedes retrasaron a tramitación desta iniciativa, seguiron pois infartando as persoas e seguiron tendo que ir as persoas a recibir os tratamentos de radioterapia a outros centros. Por iso, as desculpas son unha formalidade, pero non lle serven de nada a xente que ten que padecer estes traslados. En xuño, xustamente, cando Ague solicitamos a inclusión ao orde do día desta pregunta sobre o retraso no trámite da ILP, curiosamente, foi convocada para o mesmo día a constitución da ponencia, para constituirse e a posteriori deixar dormir unha vez máis a ILP nun caixón. Finalmente, entre a aprobación e os prazos da posta en marcha, imos estar, pois prácticamente, como xa lles dixen no anterior debate, a finais desta legislatura, e como era obvio, a deixaron no caixón porque lles beneficia moito máis. Por certo, pois cun retrasos que xustificaron de maneiras inverosímiles. Estamos falando dun problema que obriga, como xa se explicou aquí, a pacientes a percorrer centos de quilómetros en ambulancia con outros enfermos e enfermas no caso do cancro, destes pacientes receptores de radioterapia, que para un tratamento, como xa se comentou aquí antes, de un cuarto de hora deben pasar toda a mañá e parte da tarde de viaxe e de espera. Espera a que todas e todos os que van en transporte sanitario teñen que verse sometidos despois de recibir ese tratamento. Pero PP analiza esa situación e, bueno, parece que non lles interesa. Estamos falando de que se infarta de 8 a 3 se ten atención urxente en Lugo, a horario no que está aberto ese servizo de hemodinámica, pero fora dese horario non, e hai que trasladarse centos de quilómetros, se preciso, a Coruña. Bueno, pero se banaliza e se endurbia o discurso con datos que non sabemos de que xeito se obtiveron, pero que, como supoño que se verán tentados a volver a dalos aquí, xa repito que non estamos nunha sesión clínica, senón nun debate político. Señoras e señores do Partido Popular, o seu partido non ten palabra. O presidente non ten palabra. Prometeu que se dotaría deste servizo. E temos a hemeroteca. 26 de febreiro de 2011 anunciou unha licitación que non chegou. O presidente da Xunta
Alberto Núñez Feijóo anunciou a licitación este trimestre dos servizos de medicina nuclear, hemodinámica e radioterapia no Lucus Augusti. O titular do goberno enmarcou estes servizos no compromiso de que o paciente con dolencias cardíacas ou de cancro que antes tiña que desplazarse a Santiago ou a Coruña poderá ser atendidos no seu hospital público de Lugo ao longo deste ano, 2011. Todo mentira. A palabra do presidente non vale absolutamente nada. O resultado final constitúe, polo tanto, unha estafa ás 42.000 persoas galegas e galegos que apoiaron esta iniciativa legislativa popular. E obviamente, señoras e señores do Partido Popular, nestas condicións non imos apoiar esta proposición de lei.